En baloncesto, Boa Imaxe do Obradoiro, Malia derrota ante o Murcia na final do torneo en Cestas Rías de Vilagarcía. Os santiagueses, con moitas baixas, perderon por só 8 puntos e iso sí, aturaron as malas formas de Adiel Rojas. O Obradoiro segue a resistírselle o en Cestas Rías. A esta edición chegou cun feixe de baixas e o trofeo marchou para Murcia. E para ali marchou primeiro pola defensa, representada por Adiel Rojas. Para él non hai amigables. Igual lle solta o brazo a Pozas, que a seguir se engancha con Llobet. A máis da defensa, Murcia engadiu unha dose máis de oficio. E aí anoten a Todorovic, 22 puntos. E logo o acerto, que nada mellor nos fala del que esta canastra de Sergio Llorente para pechar o terceiro cuarto. Nese intre, Murcia estaba a ser mellor e gañaba por 16. Pero se algo ten o Obradoiro é espírito. Un sinal de identidade que está por riba dos anos e dos xogadores. Estes amosaron que o teñen, e da man de Ildason, e a inspiración de Navarro conseguiron poñerse a 3 a falta de 3 minutos. Pero Murcia soubo reaccionar e acabou por levarse o en Cestas Rías por 8 de diferenza, 83-91. Cando as cousas pintaban peor e cando eles colleron a maior avantaxe, fomos quen de voltar outra vez ao partido con moito esforzo e con moita loita. Entón, por iso estou moi ledo, porque a marxe de todos os erros, o espírito do equipo de pelexar, de loitar, de non baixar os brazos, é o que me fai estar máis feliz.